Valentín González Formoso e Francisco Pérez Camaño supervisaron en Noia a reforma das instalacións da Asociación Saúde Mental A Creba, que contará cun investimento de 200.000 euros da Deputación para un centro de rehabilitación psicosocial e laboral. Hoxe, o presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso, visitou Noia xunto ao alcalde, Francisco Pérez Camaño, para supervisar o avance de diversos proxectos que mellorarán a infraestrutura e os servizos do municipio. A súa visita incluíu unha parada nas novas instalacións da Asociación Saúde Mental A Creba, que recibirá un investimento de 200.000 euros da Deputación para a súa reforma. O novo local da asociación será un centro de rehabilitación psicosocial e laboral, destinado á atención de persoas con problemas de saúde mental. Este proxecto é fundamental para dar resposta ás necesidades sociais e sanitarias. Estamos a recibir a don Valentín Formoso, presidente da Diputación Provincial da Coruña, que é un eixo fundamental para o desenvolvemento dos concellos e que ten un programa como o POS, o Plan Único de Obras e Servizos, que representa non só a capacidade importante de investimento para os concellos, sino a equidade e o equilibrio e que todos sexamos iguais e se practique unha política equitativa independentemente de quen este gobernando un concello. Noia recibiu nos últimos anos achegas da Deputación que superan os 17 millóns de euros. A través do Plan Único de Obras e Servizos, a Deputación fixo posible a renovación de infraestructuras clave para o concello. Noia percibe prácticamente 1 millón de euros con este programa anual, que en moitos casos sobrepasa os investimentos da Xunta de Galiza e que sin o cal teríamos moi complicada poder atender servizos que son imprescindibles para os cidadáns e crear infraestructuras moi importantes, non? Entonces, neste sentido, moitísimas grazas por eso á Diputación. Hoxe vamos a ver e visitar algunhas das obras que se fan con este proxecto e outras que tamén hai outro tipo de subvencións que non entran neste programa, pero nos que a Diputación tamén participativamente, como son o PEL e outro tipo de inversións que garantizan servicios sociais, como vamos a visitar hoxe tamén, moi importantes. Formoso tamén anunciou que a maior parte das actuacións previstas para os vindeiros meses se centrarán en mellorar as infraestructuras do municipio, con un investimento continuado que suma millóns de euros ao longo dos anos. Estamos a falar de os plans de obras da Deputación que levan investidos 14 millóns de euros en 10 anos. Estamos a falar de que hoxe visitaremos a Creba, que vai a recibir unha aportación outra vez máis da Deputación para poder facer realidade un sono de ampliación da capacidade que ten o seu local. Estamos a falar de melloras en infraestructuras que nos plantexa a Alcaldía en distintas vías provinciais que se van ir acometendo entre este ano e o ano que ven. Vamos a visitar tamén a actuación entre Cruce do Barro e o Cruceiro de Barro, que é unha ampliación da plataforma do vial para gañar máis seguridade para os veciños e veciñas, e despois toda a sociedade de Noia coñece perfectamente cale as distintas liñas de apoio que a Deputación da Coruña soporta. A colaboración entre a Deputación e o Concello de Noia segue sendo exemplar, e ambas as entidades comprométense a seguir traballando xuntas para ofrecer mellores servizos e infraestructuras á veciñanza.